pelianta de amor que levo con moita honra por Galicia adiante. E por todas as vilas polas que pasamos pregúntolle aos nosos matrimonios que é o que fai falta, cal é o seu segredo para ter un amor eterno. Uns din que fai falta moita paciencia, outros que a comunicación é importantísima. Hai quen di que para que a paixón nunca morra fai falta xuntarse cun compañeiro que te faga rir moito. O caso é que hoxe en Noia imos coñecer os segredos do cóctel do amor que unen a María Rosa, Rosa María, non María Rosa, que lle cambio o nome, a Rosa María e a José. Quérenos coñecer Galicia? Pois aí está, atentos. Que me des tu cariño para yo quedarme. Aquí estamos, os candidatos do trofeo do amor eterno. Eu penso que o merecemos. Home, claro, que o merecemos, que nos queremos moitísimo. Que me des tu cariño como el mar las olas. Eu chamome Rosa María, Eu sou José. pois levamos 42 anos xuntos. Coñecémonos un día do Carmen, te acordas? Ai, sí, acordo. Cando facían a festa na calle Sofreixos, que se fun chamar a bailar. Meu marido veume, pero eu non lle facía caso. A primeira vez que fun bailar con ela, preguntei se tiña novio, e dixo, non lo tengo, non lo quiero. O primeiro eu non quería novio ningún. Dixo, mi madre. Eu tiña a miña idea de ser un monxa, mira que monxa fun. Ai, eu era moi nova ainda. Iba para facer 17 anos. Ai, ao meu lado parecime moi vello. E disse, festa bailei 3 bailes solos. Esa chica es mía, casi mía, y está loca por mí. Eu dixen, cando xe vin a primeira vez de espalda, dixen, esa chica vai ser a miña novia. Gustoume, sí, gustoume porque vinha por atrás, tiña un corpiño aí ben feito. Custoulle traballo vir a conquistarme. El conquistoume a trancas e barrancas. Conquistoume con regalos, cantarme, moi cariñoso. E o caso é que acabei conquistando, xa estaba locamente enamorada de min, Muchos pés de la cabeza rendida. e aos 3 anos e medio acabamos casando. José díxome nos mundiales que se ganaba España que iba a pedir el matrimonio. Eu sabía que non iba a ganar. Non ganou, non nos casamos ese ano, pero ao final chegou no seu día. Nos 8 de diciembre no ano 83. Recordas que cando nos casamos? Casámonos na iglesia de Noia de San Martín. 156 personas na boda, e iba guapísima, parecía unha virgen. Eu sou que elegante, claro, que o día da miña boda, non? Abre la puerta, déjame entrar. Traigo un puñado de besos para darte. Recordo con moito cariño que bailamos o vals das mariposas. Non solos, sin bailar público ningún, non? Que foi o noso primeiro baile de casados. Dime si tú hoy quieres bailar con el son del vals de las mariposas. José sempre se dedicou ao mar. A época da navegación era triste. Cando despois foi ao mar de casados tamén, pois os nenos eran pequenos, tiñan dous aniños. E despedirme deles costoume moito. Ando navegando xa son duros. Son duros porque naquela non había teléfonos móviles, escribía cartas, recibía cartas, capturas, 3, 4. Cando recibía as cartas, pois emocionábame moitísimo. El sempre esperando as miñas cartas, eu as del con emoción. Uníame sempre Te quiero mucho. te quero mucho, Máis ponía. amor para siempre juntos. Amor eterno, para siempre juntos. Juro, fiel y sincero. Fume fiel a él, sempre esperei, nunca salín ao baile, nada. Foi unha etapa dura. Pero superamos todas as provas. Como si. La misma de ayer, la incondicional. Nosa relación é romántica. Diante de todo Galicia, vou cantarche unha canción. Como no voy a quererte, si eres todo lo que yo siempre soñé. Como no voy a quererte, amor mío, si eres tu razón de ser. Pero eso para mí significa a miña media naranja, non? A miña parte, outra parte da miña vida. Significa todo. Ti para min fostes o home da miña vida. Desde que conocín, costou de traballo, pero é o amor da miña vida. Como han pasado los años, qué mundo tan diferente. Y aquí estamos lado a lado, como dos enamorados, como la primera vez. Por toda unha vida xuntos. Mi amor. Habrán pasado los años, pero no pasó esto. Que bonito, a min é que se me
enche un pouquiño máis o corazonciño cada semana coñecendo os nosos matrimonios. Rosa e José, faime moita ilusión estar con vos, que vos teño moito aprecio. Como vos vistes? Que amor tan bonito. Un amor moi bonito, non? Sempre o secreto do noso amor sempre foi dedicarnos cancións mutuamente de amor. Apasionado, cariñoso, eso máis bonito. Ai, e poesías que me decía Rosa, ¿no? E poesías tamén, porque temos como se chama, un archivo con todo de poesías e máis que as cartas que nos mandaba. E dedicaba as poesías mandáballes por carta ao barco. Ai, que bonito, pois que viva o amor, Rosa, José, porque vos temos algo preparado. Se vos animades, por favor, poñedevos en pé e vamos caro ao escenario do Aquí Galicia Fest, porque aí están Lucía Veiga, Carlos Blanco e Dani Polo, que non sei que vos quere. Pasade, pasade. Que lleimos querer? Que lleimos querer recibilos que estamos aquí agardando. Carlos, ti cal crees que é o segredo do amor eterno? Eu creo que... Tes micro. Teño micro, sí. Eu creo que o segredo do amor eterno é ter fillos, porque os fillos sempre se lles quere, ¿Qué verdad? opinarán ellos por ahí? Aquí están José e Rosa. Que maravilla, un aplauso para eles. Mira que diadema bonita. Mirade quen vos vai facer entrega do trofeo do amor eterno, Carlos Aquí tedes o trofeo do Blanco. amor externo. Grazas a ti. Mira que diadema preciosa, por favor. Bien, Parabéns, chacho, me ha encantado, me ha encantado. Ese aplauso, por favor, para él. Parella, algún consello para alguén novo como a min que está comenzando que nesto do amor non atopo nada? Aparte das cancións e das poesías e de eso de como desementalo todos os días. Que máis consellos? Un consello grande é quererse moito. Ves que mo consello, quererse moito. Non o esperaba, Enamorarse Carlos. de noviazgo, cando está de novio. Ese é un consello moi bon. Continuar con iso. E ti que dis? Enamorarse, respeto, a familia, toda a familia que tuvemos é maravillosa, os fillos, os netos, e o amor, pois somos, triunfa. Tendo amor, sempre triunfa. Pois xa sabes, Dani. Para os fillos vou deixar un pouquinho para máis adiante. No deixe para moi para No, non o deixes para moi para diante, guíate por min que despois. Pásase o Bueno, moitísimas gracias, Rosa e José. Sodes maxia, como a que imos ver agora mesmo. Un aplauso para eles que vayan celebrar o seu amor e o seu trofeo. Acompáñovos por aquí. Que maravilla, dádesme moita envexa porque eu non dou atopado o amor. Ben, pois Carlos, ven pa aquí, non? Quedo aquí. Non